a minería na terra é tremendamente agresiva. No momento en que efectivicen, en que fagan efectiva a explotación dos recursos mineiros que hai nos fondos marinos, estamos ante un ataque en toda regla a algo que debe ser básico para toda a sociedade, que é a alimentación. A alimentación debe ser unha das principales preocupacións no debate político, e non o é. Se se sigue permitindo o acaparamento da terra por parte das grandes corporacións multinacionales para os usos que consideren, entre eles o mineiro, e se sigue permitindo ou abrindo a porta a que se vía tamén esta acaparación do mar, a nosa alimentación corre un serio perigo. Veñen ofrecendo postos de traballo. Hai hoxe moitas familias que viven directamente da agricultura en todo o que é a comarca, porque non temos que limitarlo solo á zona que vai acoller a mina. Río abaixo hai vida, a auga chega hasta Río da Arosa, e na ría tamén hai moitos empleos na actividade marisqueira, na actividade pesqueira, que van se ver afectados. Pero o río abaixo tamén, as augas e a contaminación polo aire vai afectar os pastos, vai afectar, polo tanto, o que comen os nosos animales, e tamén vai afectar aquela produción vegetal que fagamos e que vai acabar todo eso nunha alimentación con residuos perigosos para a nosa saúde. A auga é un ben escaso que está tamén dentro do interés das grandes multinacionales de acaparar a auga, e aquí a mina vai acaparar ese recurso. Na zona onde se vai instalar a mina, a parte dos que desaparezan pola propia actividade da mina, vaise acaparar ese recurso que hoxe é auga disponible para a ciudadanía, é auga disponible para a sociedade, é auga disponible para os habitantes da comarca. Cando se fala desde o debate político e desde a toma de decisión das propias administracións de calquera tipo de proxecto, da mesma maneira que se debe considerar a alimentación e a auga, debese considerar a saúde. Para min, a saúde das persoas, a saúde dos animais, é algo que ten que estar no centro tamén do debate político. Eso vai ir en detrimento da saúde da poboación, dos propios traballadores e traballadoras deses proxectos, pero tamén da poboación en xeral. No momento en que estas empresas se instalen, no momento en que teñan concesións para este tipo de proxectos, e no momento en que os acordos de libre comercio entre a Unión Europea e os países donde estas minas proceden, vamos ter tamén, van proliferar as demandas contra calquera goberno que, a través da presión social, acabe impedindo un proxecto deste tipo, e non só impedindo un proxecto deste tipo, senón querendo aprobar políticas que teñan, que sean beneficiosas a nivel social ou a nivel medioambiental. Vai acabar sendo demandada por estas empresas ante uns tribunales específicos, e que estes tribunales sempre acaban dando a razón ás grandes multinacionales, porque son tribunales feitos á medida destas empresas multinacionales e para favorecer os seus intereses. En Corcoesto, a presión social, no seu momento, conseguiu parar a mina. Bueno, esa empresa canadiense, se fora hoxe, que xa está aprobado o Acordo de Libre Comercio entre a Unión Europea e Canadá, e que entrou en vigor o 21 de setembro de maneira provisional e de maneira, eu diría, tamén ilegal, porque este tipo de proxecto, antes de que entrara en vigor, tiña que pronunciarse os parlamentos dos Estados membros da Unión Europea polo tipo de acordo que é. Pero, bueno, cando foi Corcoesto, este acordo que hoxe está xa de maneira provisional en vigor, é acordado, é firmado e acordado, estuvera en vigor, a mineira de Corcoesto estaría denunciando ao Estado español, á Xunta de Galicia, por ter parado un proxecto, e estaríamos xa nun litixio donde, pois, nun momento determinado, eses tribunales fallarán e acabarán dicindo que a Xunta de Galicia, o erario público, ten que pagar X millóns de euros, X miles de millóns de euros á empresa, pois, por o que levaba invertido ali para facer a mina e polo que perdeu
polo lucro cesante que se chama, non? Polo que perde de ganar no futuro. Entón, eu creo que esta é outra cuestión moi importante que nos debe preocupar tanto a xente que lle afecta a mina aquí directamente como a sociedade galega, porque no momento en que se condene a pagar dos presupostos públicos fortunas a estas empresas, é diñeiro que vai ir en detrimento da sanidade, en detrimento da educación, en detrimento de calquera servicio público que se financie con fondos dos propios estados. Insistir na necesidade da organización, da presión e da loita, porque só así se vai conseguir algo, mover as institucións en todos os ámbitos.